Os operarios do concello traballan nestes días na parroquia de Ponte, mellorando as condicións de certos viais que sofren desperfectos a raíz do último temporal de choiva. Varios treitos dos camiños de titularidade municipal na parroquia van ser bacheados ao longo dos próximos días. A intención do concello, segundo confirmou o seu edil de obras Javier Presas, é comenzar a realizar tarefas de desbroce nas beiravías da zona a partir do próximo luns día 11.